Sabendo que a nosa economía demandará traballadores con este perfil, o que quixemos foi acompañar unha proposta para mellorar e complementar a oferta académica actual. E froito de todo isto, de todo este estudo, de toda esta reflexión, sin limitacións, sin tutelas, senón unha reflexión universitaria aberta, donde o coñecemento é a única guía, pois sale unha serie de propostas de novas titulacións para Galicia. E un documento que recolle 15 novas titulacións de máster, en eidos específicos, como os que referían o reitor e o director de FEUGA, Economía Circular, Biofabricación, Innovación Educativa, Vehículo Autónomo, Inteligencia Artificial, estas son as 15 novas titulacións de máster que vamos a implementar nas universidades galegas. De momento, a proposta foi sometida a un primeiro contraste por parte de expertos e representantes das universidades, que será preciso dar toda unha serie de pasos de colaboración nos centros. Hai que abrir unha negociación coas universidades ao longo deste 21, ata a presentación das memorias, dos títulos a mediados do ano que ven, e calculamos que neste tempo podemos pulir todos os detalles. E como refería o reitor da Coruña, nun marco sin ningún tipo de prevención localista, que é o contrario do coñecemento, pois intentar que no curso 23-24 se inicien as clases de todos os másteres que hoxe vimos a presentar.